Pois eu teño unha grave dúda de que non sei que cálculos tivo que utilizar Aristóteles para poder saber medir canto medía a Terra. É unha gran incógnita. Respondendo ao vídeo de Joel, se ben é certo que Aristóteles dera estimacións sobre a circunferencia da Terra, foron os alexandrinos os que dieron as precisións máis exactas disto. Naqueles tempos, os alexandrinos o que querían era estudar as alturas das montañas, a extensión de mares, etc. Entón, a xeografía foi unha ciencia que se impulsou durante esa época. O primeiro gran xeógrafo alexandrino foi Eratóstenes de Cirenea. Eratóstenes foi o director da Biblioteca de Alexandría, foi matemático, filósofo, poeta, collectou todo o saber xeográfico da época para dar a medición precisa da circunferencia da Terra. Un día, ao mediodía, no solsticio de verán, Eratóstenes observaba en Siena, hoxe Asuán, que nos pozos máis profundos o sol reflexábase directamente no pozo, sin ningunha sombra. Sin embargo, en Alexandría, nese mesmo tempo, nesa mesma hora, no mesmo día, observábase que producíase unha sombra. Eratóstenes, al observar este suceso en ambas ciudades, en Siena y en Alexandría, se dio a la tarea de medir a circunferencia da Terra. E como o fixo? Imaginemos que esta é a Terra e o Sol. O Sol é tan lonxe da Terra que podemos considerar os rayos del Sol que inciden de maneira paralela na Terra. E como era o modelo de Eratóstenes? Ese día do solsticio de verán, o mediodía, se temos un pau, o Sol está no cenit. Entón, non xera sombra. En Siena, por outra banda, en Alexandría, se que tiña sombra, el quería medir este ángulo. Pero medir este ángulo é o mesmo que medir este ángulo de aquí, que son alternos internos, porque el quería medir esta distancia tamén de Alexandría e Siena. Entón, este ángulo alfa partido 360 grados é igual á distancia entre as dúas cidades partido 2pi por o radio da Terra. O complicado na proporción de Eratóstenes era atopar esta distancia. En esa época medían as distancias en estadios e valíanse de caravanas de camelos para saber canta distancia percorrían esas caravanas de camelos. Él calculó a distancia que foron 5.000 estadios, sería AD, y hoxe en día sabemos que este ángulo, o que nos interesa, son aproximadamente 7,2 graus. Entón, Eratóstenes deduciu que a circunferencia da Terra era aproximadamente 40.000 kilómetros, que é un resultado bastante axustado. Hoxe en día coñecemos que é aproximadamente 40.074 kilómetros, o que supoñe un erro do 2%. Con isto respondemos a como fixeron os cálculos nesa época para encontrar a circunferencia da Terra.